Exército. Ola parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Mequemeque, un programa feito para esas persoas que non devolven bizums. Para vos vai este programa. De monetario imos falar hoxe porque de débedas todos somos conscientes de ter a mirar algunha ou que nos deben algo, non? Para falar claramente deste análise financeiro, teño expertos economistas a meu lado. Falo de Lidia Veiga. Que pasa? Xubi. Uépale. Hai que che meter un apelido, tío. Quédalle corto, quédalle corto. Xubi Compostela. No. Xubi Molón. Home, non. Xubi Molón. Xubi Molón, Vou non. decir, Xubi Meque. Lidia Veiga é Xubi Molón. Xubi Molón. Pero xubi xa. Pero tes Ai, que... Meque, Xubi. Dixencho no anterior programa, tes que dicir Xubi! Cárjao, Pero quédame- ten potencia, ten potencia. Xubi. Aí Un está. rollo Magic Xubi, non sei, como fora un xogador de básquet. Ou podelo facer ao revés. Magic Xubi. Magic Xubi. Podes facelo ao mira. revés. É Magic Xubi. Magic Está guai. Xubi. Está A guai. mí está me comentando. Ou xe co das débedas Euro Xubi. Deixade nos comentarios. Euro Xubi. Euro Xubi. Deixade nos comentarios que nombre lle poñedes a este person. Sí. Claro, agora cambiarle de nome. Porque o seu nome normal non lle vale. No, non te vale a ti. Ou podes facelo varias veces, en plan, Que soy Xubi. Xubi. Sabes? A mí o de Xubi convenciume. Ves? Está ben. Está Vale, ben. no próximo programa intentarei Parece que decir sona eso. Electronic Xubi. I Xubi. Ou I. Ai Xubi. Ai Xubi. I Xubi. Bueno, empezamos o programa. Sí, sí, porque a xente Moi está guai. dicindo, pero que cojones? Ala. Imos a falar de débedas, porque ao final todo o mundo... De que? Débedas. Tes débedas. De verdade la buena. Débedas. Traía o preparado da casa. No, non teino agora. Todos temos algunha débeda ou debemos cartos a alguén. É dicir, todo o mundo pasamos por isto, non? En maior ou menor medida. E eu, como cada programa desde esta quinta tempada, quero vos lanzar preguntas para situarnos... Queres empezar xa con preguntas? Sí. Fantasía, fantasía. Dinamismo. Así, al grano. Xubi. Xubi. Dinamismo. Vouche lanzar xa unha pregunta sobre esta temática, Lidia Veiga. De primeira, de verdad. Queres que ya faga Xavi? Claro, contesto. Veño de 9 horas de coche. Non pidades moito de min neste programa, vale? Veña. Sí, é verdad. Imos alá. Miña, va. O teu extracto bancario ten máis números vermellos que un partido do Celta. Considera por ese chaval. Dima. Consideras esa cor unha declaración de intencións ou un aviso a navegantes? Eu considero que é un color bien bonito, tendo en conta que o concepto do diñeiro é inexistente. É dicir, o sea, o diñeiro é un concepto, non existe como tal. De feito, de pequena, pensaba que detrás do que ven sendo os caixeiros automáticos había alguén, Un enanito. un umpalumpa, algo así, ou unha persona moi encollida intentando coller os billetes e lanzándoche a ti billetes. Ti no momento no que ti metes billetes aí, tú esos billetes non os volves a ver na túa puta vida. Entonces, tendo en conta que é un concepto, a min tanto me igual, que estean en verde, en vermello, en amarelo, no que lles dé a santísima gana. Resumémolo con el concepto es el concepto. De feito, son rica. Igual que pobre. Claro. Que locura, ¿eh? Claro. Ten sentido. Sí. Claro. Ben. Se ao final é artificial a moeda, un plago de diñeiro en sí, pois entón Sí, da pero- igual. De feito, un daltónico nunca estaría en débeda. Buah, claro. Boom. A ver, pongo negativo a veces, pero Claro, bueno. ou pensa que é rico e pobre como un can. Por eso poñen un menos diante, por si acaso. Non sabes? Exacto. Claro. Os bancos estiveron listos. Claro. Xubi, como A ver. reaccionarías se che embargan o coche? Non teño coche, así que... O coche tes. Pilloute aí, Bueno. Hombre, Pero- pero terei que buscar as castañas. Pois como reaccionarías se che embargan algo? Tampouco teño moitas riquezas e tesouros, así que non te preocupes. Pasa la cabra. Non lle interesa a pregunta? Xa está. Como resolvería? reaccionarías se che embargan os baixos? Como resolvería? Primeiro, Quero decir baixos, instrumento musical. Non é que Xubi teña se multipropietario. Multipropietario. pois vendería, como lle chaman en como conocí vuestra madre, bocadillos. Que
son os bocadillos? Bocadillos de polo, bocadillos de... De calquer sabor. Bocadillo De croca? é un Por término exemplo. para falar de drogas. Sí. Sí, Hai que buscar as castañas. sí. Hai que explicarlle porque hai xente que ao mellor non é desta xeración. Bueno, pero non por eso que Pero son máis recollece vellos. bastante. Xente, hai alternativas a vender bocadillos, por favor, vos lo pido. Tamén speed, cocaína, pero... Pero así máis rápido, pois home, polo menos. bueno, Sei que sempre hai demanda. vale. Conseguir se pode conseguir. Din que o fentanilo está se poñendo de moda. Sí, xa non. Non lle cundeu moito, pero Bouro non está moi de acordo. No, probar sí que non, Pero o cliente sí. Vamos a seguir con outra pregunta. Pregúntate ti, entonces... O sea, Eu non falei de drogas. tampouco falei de bocadillos, ti. Solo levamos 6 minutos de Ti programa. enlazache o que quixeches. Cando alguén fala de inversións ou fondo de emerxencias, tin que pensas? De inmersións. Inversións. Inversións. En invertir, pero eu uso máis de invertir tempo e diñeiro, non? De repente, así, un pouco de filosofía en la vida. Os estás que Oxe, te estou sale. increíble. Mi Viñen madre. así, Oh. emocionalmente aberta. Pásame cando estou cansada, que estou sensiblona. De onde sabes? somos, a onde imos, Claro, que imos crear claro, hoxe. claro. E despois outro concepto do que falaches que é fondo, Un fondo de emerxencia ou unha inversión, claro. un fondo de emerxencia. Hai persoas que teñen fondos de emerxencia, é dicir, uns aforros, e outra xente que collen o esos colchón, aforros, debaixo do colchón. claro, e invirten as súas inversións realmente é o seu colchón. Pois mira, do colchón é moi interesante isto que estás comentando. En Arzúa hai unhas señoras, había, creo que xa morreu unha, a outra non son irmás. Non vou dicir o nome porque son conocidas, pero todo o mundo vai saber de quen estou falando, de feito, que elas entenden o do concepto que acabo de dicir eu do diñeiro e decidiron jardar todos os cartos habido e por haber debaixo dos colchós. Sei que decían que nesa casa debaixo dos colchós había máis que en toda Arzúa. Ojo. Ya Entonces, eu se teño, por algún motivo, que facer un fondo de emergencias, ben o sabe Dios, que vou metelo debaixo do colchón. Ou así, metido no sujetador, depende da cantidad da que estemos falando, non? Pero sería das que prefere ter o carto na casa. Sabes? Por Eu eso- sou moi formija, Eu entendo que non digas o nome desas señoras, claro. Sabedes de quen estou falando, E de... Os de Arzúa saben de quen estou falando. Supoñemos, porque eu non. Esas morreron. Creo que unha morreu. É dicir, a outra está forrada. Entre Sí, o que herdou de unha... pero está Aí, moi compartiron maior cama. xa. Eu creo que anda a familia... Ora unha De repente un son familiar todas amigas escoitando dela. este programa, pero con esta Pode tía. ser, sí. Sí, decir, sí. o Pidimo o colchón. corpo dalo nombre, pero non vou dalo nombre. O colchón. O colchón. Eu, fondo de emergencia, colchón. Fondo viscolástico. Fondo viscolástico, colchón. Vale. Eu princesa de guisantes non son, así que non me importaría dormir en riba de moneda, de billete, do que fixe... Dormir co espalda torta, pero con billete. Pero con billete. Que hai un pequeno Pirineo, non? Pero Unha con cordilleira. billete. Unha boa cordillera, pero billete. Sin dormir sabendo que teño... Vale, ben, Ai. é un moi bo consello. Claro. Xubi, A ver, cal é o teu paraíso fiscal preferido? meu paraíso fiscal como lugar, o sea, onde garde o... A hucha do porco? O que entendas ti. Pois será unha hucha que teño do porco de Toy Story, que teño aí en casa. O que entendas ti por paraíso fiscal preferido. Aí, é que a ver, paraíso fiscal, eu podo meterme en plan as miñas riquezas, podría tomar como meu paraíso fiscal porque é como o meu fondo de seguridade, non? Que entendes ti por paraíso fiscal? Home, se onde guardaría as miñas riquezas. Eu entendo paraíso no, fiscal pero- por un sitio onde hai árboles que dan diñeiro. En Ortigueira. Aí. Paraíso fiscal é un sitio onde metes cartos e ninguén sabe que estés aí metido, Suiza. por exemplo. É un sitio onde non se pregunta. Os influencers e Pero meu youtubers favor. saben moito desto. Sí. Eu, mira, sempre dixen, que pena non ser youtuber, porque eu en Andorra daríame moi ben. Daríaste moi ben. Vivir no monte, Tal e relajar cual. nunha vila que Andorra non é máis grande que Pero sei, que Ames. pasarías os controles de saúde. Que saúde. Claro, ti para entrar dentro de Andorra. Home, creo que sí. Bueno, ti que túas tos esa especial que Ai, tes. é verdade, é máis É complicado. verdade, Mellor pola tos non me dixen. Que iso, Joder. claro, supuestamente a nivel europeo teñen dos mellores estadísticas de saúde. Claro, Entón, por eso non poden entran- acceder X personas para dentro de Andorra. Non entran enfermos, claro. Entón, o mellor, Pero teria é que facer verdade, o casting, pero Ao vaite mellor, preparando. Imagínate que me botan solo polo da tos, sería unha putada. Pero Estos Bueno. míos que nos traes
non nos vale nada. Esta tos bubónica, sí. Así que... Fora de Andorra, pero La peste, Ni podes la contestar. peste. A ver, Pero paraíso fiscal, o caixón, porque é un sitio máis básico que ninguén espera que vai a ter. pero eso non é un paraíso fiscal. Para mí sí. Por eso É que non digo moitos sitios Aquí onde non gardo. juzgamos, ti estás preguntando. Panamá. O rapaz está, É verdade, está é verdade. respondendo. Pero non onde juzgue o las guardaría? Claro, cal é un paraíso fiscal preferido? A mellor un que teña palmaritas, un que sexa máis montañoso. Buscas en ese plan. Claro, Claro. que é un Pois paraíso pois fiscal. os Ancares. Claro, se fora un paraíso... Por exemplo, nós tiríamos un paraíso fiscal, pero por culpa de Isabel II, que era, como se chamaba? Un misto... O couto misto. O couto misto. Couto misto, é Que estaba aí verdade. na fronteira portuguesa e a galega, era un mini reino. Aí. O couto misto, é que imagínate Mola, máis increíble ter ali un restaurante que só sirva sándwich misto. Ah, pois sí, tamén. Que se chame o couto misto. Pero imagínate nas noticias, Xubi defrauda a Facende a gocha non sei cantos millóns no couto misto. No couto misto. Os informes do couto misto antes velan que Lidia Veiga ten millóns agachados na conta bancaria. E outros cantos debaixo do colchón. Pois, por exemplo, De sitios así. sí, algún sabes. A Serra Home, dos Xurés. eu que sei. Dentro dun horreón con barro. Suiza, sabes, o mellor. Andorra... Esa é boa. Esa é moi boa. Queres que era un paraíso fiscal? Nos, Dentro dun horreo de con barro. A ver, tardarían moito en atopar todo, porque se teñen que revisar todos os hórreos. Aí que hai tamén moitos. che digo, máis che vale poñerlle un boa Boa caixa. illante, porque aí a humedad jode o diñeiro todo. Sí, pero Aí. tens estas bolsas de sílica, sabes? Estas para meter aí. Pero é moeda. Eso apaña moi ben. Alcanfor. Moeda. Alcanfor. Pois firmo aí. Dentro Vale. dun horreo de con barro. Perfecto. Vale, ben. Pois, Non sei por que pensabas que ia ser algo tan tropical ou especial. Non sei, pensei que ibas a tirar medio polo clima, por... Non mi. sei, por así, as Bahamas, non sei. No, porque senón o gasto. Esquí... Prefiero algo máis aquí cerca que así. Non o o forro. gastas, que tes Por máis eso, cerca. Por eso. Tamén se que viaxar ata ali para gastar e logo toda a movida. Pues, E vos que digo? sodes de Pagar mandar transporte. bizuns ao momento, por exemplo, imagínate, Prefiro. hai unha comilona e dis, bueno, xa lle enviarei o bizun. Estábamos cando me metendo en terreno pantanoso. Lumberge. Moito, Estamos metendo en terreno porque eu pregunto-vos. Para vos, en que momento pedides bizum? Me explico. Cal é o mínimo? O botón de pedir bizo ou reclamas. Reclamar, tanto oralmente como con botón Depende de da pánico. persona. Creo que nunca o fixen. Nunca. No. No, pero estou falando oralmente tamén, decir, Tampouco. oye, como que non? Sí, depende da Pero persona. ti estampas pan que non, a ti deben che cartos e non lle dis, oye, mira, perdona, debesme cartos. Son moi gallego. No, ti és tonto, que son cousas diferentes, sinceramente. Eu utilizo a norma galega que é se non me pagou un bizum ni unha nin dúas, a terceira non lle presto ou non o convido. Ai, eu jardo. A siguiente vez que vayamos tomar algo, digo, che, debíasme unha paja aí. Sacas o Excel? Por que non? A ver, Mental, tampouco home. son desas personas, hombre. Son unha persona dada. Se a mí me pillas nun día bo, eu invítote. E nun día malo, tamén, Claro. efectivamente. Pero ten que haber unha... Pero confías Sí, que outra persona te faga o mesmo. Claro. Por exemplo, vos pediríades de volta un bizum dun 50. Se é Miguel, sí. Miguel sí que o pediría. Porque sei que el mo pediría a min. Mais por ese Estades, caso. Miguel, se me estás escoitando, estades sabes totalmente perfectamente eso. errados por completo. Nunca A ver. lle deberíamos nada porque nunca pagaría. Que no, eso non é así. É bromis, Eso é non bromis. é así. Pero, no, bueno, dixeches unha pregunta e imos a contestar. contestade, man. Acordaste A ver. cando vivíamos en Barcelona con dúas persoas e hubo que facer un pago e esa persoa pagou e nos pediu que lle pagáramos céntimos? Duro, sí, sí. Céntimos. É dicir, fixo un pago por todos os do piso Nin pa chicles che dá a e día de nos hoxe. dixo, bueno, Xavi, Carlos, cada un me debedes 50 céntimos. É Unha claro, cosa así, eso, eso é casi un café. E claro, quedóse, a mí por lo menos quedóse unha cara de, en serio, 50 céntimos. Eu riríame pensando que é broma. Duro. En plan, a ver, que está guai, pero non mos pides. Diría, bueno, saliu a 50 céntimos, pois eu xa compraría algo, Claro. ou unhas napolitanas, ya as deixaré. Algo así. Ou apuestas aí Pero é que nunha non máquina ou lo algo así. pediu, tío. É que eso, Pero... fíjate. É que sinto, prejuicio de Cataluña, en plan... Sí, sí. Mira, Cumpriu eso, Sí, Mira que, estereotipo... que era moi aberto, pero con Sí. ese caso... Eu teño que decir que son das que, por exemplo, se eu debo cartos, fago chubizón nese momento, porque non quero que se me olvide, porque os cartos son de cada un, do esforzo de cada un, e xa me jodería a min que me fajan a min. Correcto. Entonces, Ai, ai. Moi jallá. Moi jallá.
O bizo, e ademais son das que che pon un concepto gracioso para que te bote la risa. Sí. Sí. Porque por encima recibes cartos, que me encanta ese concepto de que de repente recibes cartos e poste contenta. De feito xa os gastaches, pero recibir cartos de Bizum sempre te pon contenta. E desta xente que lle fala, por exemplo, mítico, déixano cunha persoa, esa persoa bloquea a esa outra persoa e lle fala por Bizums. Perdón. Pero eso Nunca o bichedes? Sí. Pero xa, bueno, a mí non me pasou, menos mal que non me pase, pero eso é jodido. A ver, É duro, eu por un É lado duro. non o vexo mal. Se os Bizums son Mira. gordos, pero a ver, Pero isto está O sea, que lle das recordando... como un céntimo e mandas un mensaje. é que céntimo non vale, ten que ser mínimo 5. Bueno. E ti mandas Vale, 5 e dille, pois, Xavi, que te quero moito. Bótate de menos. Outros 5 céntimos, bótate de menos. Bótame máis de menos, 100 euros. En plan, mandache 100, ahora contestalle ti con 5. Xa te empeza a querer un pouco máis. Ponlle precio ao que me queres e ao que me botas de menos. Pero mira, estos dos bizos nos están recordando un pouco o asunto este de pagar rondas. Ollo, coidado co tema de pagar rondas. Porque con eso foise moita xente sin pagar ronda. Porque somos 10 rondas, eu tómome 10 changarros, non me tomo changarros, cacharros. Changarro está guai, Está guai Mólame tamén. o término Está changarro. Moi de zona, pero aceptable. Non me tomo 10 cacharros. Entonces eu, que tomo Coca-Colas, ou mellor un viño, unha cerveza, vale, non vou pagar o cubata do resto. É que estás abrindo Xa. outro... Ese é melón. outro portal, Estamos aquí para abrirmelos. Estamos aquí, xa parecemos É os, que- os bichos estes de AI6, sabes? Os que andaban detrás da sandía. No. Joder. Que sandía? Os bichos en AI6 hai uns bichos. Hai 6. Hai 6. Hai sete. Hai 6. Que Hai son seis, 5 sí. pelis, non sei se son Sí, 5 ou 6. moi chulas, recomendo velas, Na sí. primeira hai uns bichos que están locos polas sandías. Que leva unha sandía así, ai. Por favor. Non é, Pero as non é, ardillas, non é. Que non, que son uns bichos que teñen un pico así moi os grande. pajarracos estes que son como urogallos moi raros. Sí, sí, sí. esos bichos. Eses con pico bichos. rositas que son grises. Bueno, whatever, Algo que así. isto saleu polo tema de abrir o melón. A veces hai que abrir os melóns. Sinceramente, non... Ai, é verdad. Ves? Sí, perdón, sí. Claro. E non podemos andar pagando os cubatas a todo o mundo se ti bebes agüitas ou refrescos ou menos. E despois, si ti dis e entras dentro do asunto de facemos bote no momento. Dame 10 euros pa aquí e facemos bote no momento que eu os vexa. Porque paso despois, no, porque despois quen falta por pagar? Cri, un está Va, fora eso sí. fumando, outro está con Eso non sei pasa. quen falando, eso pasa. E ti tes pinta de ser desas persoas. Vaya Sinvergüenza. hostia. Acaba de... No. Cachión. No. Algo que De algo que me alegar, acordo. Xubi. Que sí que é verdad que mellor sí que atopo xente como a ti ou como o resto, cando quedamos a veces, en plan, cando quedábamos, máis ben no pasado. Sí, porque xa non Non quedamos, quedamos, somos non. moi mal amigos. Vida de adultos. Pois ao final prefería máis eu ir pola miña conta e eles que repartísemos eu. Claro, e además que hai Porque xente tomaba que cacharro. leva un ritmo bebendo que ti non. Ah, por eso. No, a ver, queres que Pero abramos aí non ese- é que queres que que do abramos o asunto. melón? Queres que abramos o melón? Abra A ver, sandía. venga. Abra sandía. Quen bebe máis cacharros dos dous? Home, eu. Pero que ao final Quen que se máis perde- responsable. Claro, quen sale perdendo? Pois nunca facemos división de eso. No, é verdad. Xavi di, eu voume pedir a botella inteira. Xa non me preocupo. Sí. Xavi non me avisa. rayo. Xavi avisa. Claro, Fai, así non- fai spoiler. Casi non queremos discordia, polo amor de Dios. Camiña, é que- auguiña con gas, claro. Ou un colacao, en plan de... Eu coa terceira 1009, en plan de... Ui, aquí cambio conto, non podo equilibrar esta balanza. Claro, É tens que ou intentar xuntarte cun grupo que vai ao teu ritmo ou se non sales perdendo, É non que vamos. aí É iso tamén difícil a veces atopar ese grupo. O mundo o mundo dos veganos estaría ahora mismo aplaudindo esas palabras. Sí. De Outra que tal, outro tema. Claro, de, hostia, tío, eu me pidín unha ensalada porque non me ofrecen nada máis neste local e sin cambio vos que vos pidistedes cordeiro, entrecot. polvo, non sei que, Partimos tal. a cena a mitad? No. Claro. Clarísimamente no. Eu por culpa desa xente, eu agora como máis. Porque Que- claro, vas Ah, para equilibrar, claro, te sientes estou obligado. gordo por Con los culpa demais. vosa. Porque claro, Retira eu esas como- palabras, porque como sei- calquera persona que te estea vendo que te acabas de chamar gordo a ti mismo é un insulto. O médico díxome que tiña sobrepeso. É dicir, legalmente e oficialmente teño sobrepeso. Pero por culpa desas persoas, claro, eu antes pedíame o meu plato, como eu non me apetecía comer moito, porque digo, claro, van a pedir a medias. E Claro. non vas a ser o de, no,
eu vou pagar o meu. Pois pido postre. Vou pagar o meu. E ora, tamén como postre. Eu Pois non pido como postre. colacao. Agora pasaches. Claro, ora como tiramisú, que eu non me gusta tiramisú, pero teño que comela porque teño que pagala despois. Mira, os fucking compromisos. Estou deso hasta as narices e cando te faz adulto aparecen cada vez máis. Porque non sei se vos pasa a vos, co tema das débedas, dos regalos. De repente, ti atopaste con que a ti fancho un regalo polo cumpleanos alguén que non contabas con que che fixera un regalo, que eu Como- ben agradecida. Como os mequemeque. E ora eu teño que regalarlles unhas cousas chulísimas aos mequemeque. Ese é o punto que eu digo, che, non fai falta, quédate tranquilo. Pero eu son Exacto, gallego. foi Porque non- obligatorio. Eu Foi son un detalle gallego. que quixemos. Eu son gallego. A mí non me gusta o compromiso. A pregunta que vos fago eu. Se alguén aleatorio ten o detalliño de facervos un regalo polo vosso cumple ou por Navidad, ahora que se acercan as fechas, ti veste obligado e no compromiso de devolver ese regalo nesas mismas fechas, porque ao mellor eu digo, ai mira, isto acordoume a esta persona, voulle facer un detalle en fecha aleatoria, pero de repente se alguén che regala no teu cumple, veste obligado a regalarlle a esa persona no seu cumple. Sí, Un pouco. sí. Porque tuvo un detalle O sea- comigo, e así que por agradecerlle o detalle acórdome tamén de ti. Ah, Pero polo menos non ten que ser do mesmo precio Claro. económico. Non por Tamén pode ser obligación, sino unha idea que te porque- transmita el, tes tempo para Ti atopar esa vestes idea. un Ou- detalle bonito, eu tamén digo, portáronse ben comigo, eu voume portar ben con esas persoas. claro, Claro. claro. Pero bueno, non ten que ser do mesmo precio, Claro. pode ser máis personal. Pode ser máis caro. Pode ser un colgante de macarrones perfectamente, sabes? Sí. Non ten Podes que invitar ser a tomar un algo e quedar empates, Tamén. o que queiras. porque o que val de verdade de min é a miña compañía. Non nada que eu che poida regalar, por exemplo. Xubi, ti trouxeches algo en especial? Eu? Sí. A ver, de débedas e que ia a poñerme a falar en plan de... Pois da mítica fala, frase. porque queda pouco tempo. No, Xa me era en trouxo bocadillos. No, peor é que no, xa non. Terreira. No, peor é que non tomo, digo de verdade. Moi ben, é o que neste programa alentamos. Sí, gracias. Desde cando que tiveras un mensaje en plan de... Vou non control poñer a parental ou algo partir así. de agora. Va, di. No, de falar incluso xa das débedas e todo isto. Sí. Pois a mítica frase de me debes 6.000 pesetas de whisky Torrente. Cañita que brava. é eso? Eu non o conozo. O de Cañita Brava. Cañita Brava. Torrente 1. Bueno, Torrente 1, 2, 3, 4, 5. Pillades a unha persona que non veu ni Torrente 1, Non ni te- 2, non te ni... perdes nada, pero Xa, non, Cañita Brava sí. xa sei, non me queda pena. Pero Cañita Brava coñeces. Sí. Vale. Pois aí a movida, que logo investigando, que máis que cando débedas foi como do primeiro que pensei. E dixen, buah, que carallo deste fulano ahora mismo? Que obviamente xa levaba anos que estaba mal e creo que ao final anda aí moi aparcado, pero anda en Coruña e tomando os viños. Sí, Así que, sí, sí. Ben, guai, bien Cañita. Pero a movida que JB, unha marca de bebida, Da que non facemos apoloxía aquí. 21 anos despois, fixe un anuncio no que lle devolvía 6.000 pesetas a Cañita Brava. Vaya mierda, ¿no? Porque 6.000 pesetas ao cambio. E canto é nada. o cambio ahora mesmo? 36 euros. Claro, nada. Bueno, pero era o que lle reclamou a Torrente. Cañita Brava non dá salido nin con 36 euros unha tarde. Pero que lle invitan por aí pola noite, se atopan en plan. Eu tiña un colega na facultade que tiña o seu número, o sea, cando facían festas en Coruña, pois ti podías chamalo, entón te viña a tua casa. Era un pouco cruel porque en realidad o pobriño, en plan mal pocado, que anda aí Xa. un pouco peculiar, e incluso aproveitou a Voz TV del de maneira absurda con ese programa que tiveron en Vaya V, creo que era. Pode Non te ser, acordas? sí. Sí. Ai, por Dios. Teño que dicir que E montaban festas, en plan, o collían, en plan, o tío decía, sí, vou aí ás 10 en esta ubicación, en Coruña. E se metían na festa e, en plan, cantaban unhas canciones. pagarían. Supoño. Bueno, como Miki Facal, esta peña. Sí. Ya, xa ves. Que veñen aquí, a Santiago, Pensei En que fin ibas a de decir, ano. Pero aquí non que entran ahora, non me Pero carrocho. non está na cárcel. No, eso que anda dicindo a malas linguas, que él estuvo na cárcere. No, no, pero veñen a Santiago, Bueno. Pero que che vai dicir eu? Sabedes que detrás de Cañita Brava hai unha historia triste. El morreu o amor da súa vida. E por eso... Se bueno, deu a empezou mala todo. vida. se deu un pouco a mala vida, sí. Hostia, Porque lle morreu o amor da súa vida Non cando eran sabía. moi novos. que E o forte. tío quedou aí tocado. Ai, Dios. Sí, sí. Ai, que depresión, podemos cambiar de Pero tema. ya- Veña, pero xa que me fora debes coñecido- 6.000 pesetas. Pero fora coñecido por Cañita Brava. Como? O sea, cando pasou todo eso xa era Non- Cañita Brava. non sei. Eu escutei nun É que vos sabés podcast. por que se chama Cañita Brava? No. Porque tiña unha canción que chamaba Merengue Cañita Brava. No, Ah, que se cantaba, é verdad. Merengue Caña Brava. Merengue Caña Brava. Merengue, caña brava. Taratara. É a primeira vez que escoito isto. Vou escoitar despois no coche. Sí, pois empezou a súa fama con esa canción, entón tivo éxito. Ah, o sea. Pues moi ben. É pouco máis, tampouco lle falei con el para preguntarlle como lle vai a vida actualmente, pero Podería ser unha chamada interesante. Dillo teu Pero amigo bueno. que nos pasou. seguramente.
Pero Mira, aí conseguiu as 6.000 pesetas, que é o importante desta historia. Correcto. A mí me alegrame. e unha cousa que eu non quería pasar sin comentar unha cousa. Que tal vos levades cos simpas? Eu de pequeno teño que admitir que fixen moitos sipas roubando sobres de Yu-Gi-Oh. Pero fixéllelo a propósito, cabrón. Espera, roubando que? Sobres de Yu-Gi-Oh. Ti non facías simpas, ti roubabas. Bueno, un simpa. Como marchar con eso na bolsillo. Son conceptos diferentes, Son conceptos diferentes, porque eu creo que o simpa aparece cando ti consumes. Ten que ser somente con consumir. Eu creo que sí, non? Porque unha cousa é roubar, é dicir, coller un objeto e marchar, e outra cousa é consumir algo, consumir espacio ou tempo nun lugar do que ti tens que pagar, o que consumiches, e marchar sin pagar. Vale. Vou a ser moi pouco meque, Sí. pero é totalmente verídico. Fixe unha vez simpa, pero fui sin querer. Eu a medias. Es que me espero marchei ese- dun kebab en Düsseldorf, sin querer, estábamos falando, marchamos, e cando xa levábamos 15 minutos andando, hostia, que marchamos sin pagar. E dixeron, bueno, agora para ir 15 minutos para atrás marchamos para casa. Eu neso aplico un concepto que é un pouco distinto. Porque non é facer un simpa, é máis poño un pouco en proba a xente da hostelería, porque isto me pasou a min vivindo na hostelería. Claro. En plan de que te digan, que ti lle preguntas, canto é todo? E se olvidan, pois aí o mellor depende como do meu humor, como foi a Pero eu pensaba situación cos camareiros tiñedes todos los aquí na mente. Sí, claro. Pero hai veces que vas todo rápido, en plan, outra ronda, e collen pum pum, pero non anotan na máquina. Ah, que anotan Entón, na máquina. Que home. Ti, o camareiro. Bueno, sí. Claro. Claro. Ah, sí? Entón, o mellor de repente dis, "Buah, vamos que non nos marcaron unha ronda." Claro. Ah, sí? Entón, non é unha mezcla que fagas simpa, pero máis para poñer a prueba en plan de hai que estar máis al loro. Ah, sí? Entonces eso- Pois xa sabemos que temos que facer agora. Interesante. Imos tomar unha rápido. Eu, Ou dúas. a mí pasou Entón, eso eu prefiro máis decir, en plan, canto todo, ou decir, en plan, dúas rondas así, tamén de como me trataron. No sitio, porque se me puxeron pinchos ou atentos ou así, digo, Sí. mira, era esto e esto e esto. Pero se me yo ando aí con un pouco de mala leche, un resquemor así mío, canto todo. E se veo que é así, vale. É que Toma. respecto ao que acabas de Entón decir, non me sinto mal. Tamén hai que abrir o melón este de os restaurantes que ahora prohíben o de pagar separado. Sí. Ora é Xa. todo xunto. A ver, é unha putada, porque despois entra o drama dos bizums. E aí entra o- Por sí, favor, sí. vos lo pido. Sí. Claro. Pero é certo que eu teño salido de algún sitio que o do bar di, que alguén falta por pagar, Por pagar o pan. Canta xente... Nadie paga o pan. A min tamén que Quen me paga pasa, o pan? efectivamente, quen carallo paga o pan? Porque eu teño Hai o pagado dilema. pan de 7 personas. Sí, é verdade, Claro. é verdade. Carallo, No, Pero pero é a de toda a mítica, mesa. ou cando ti te queres marchar antes co resto, Sí. e é como, no, hai que pagar todo o mundo xunto. Pero se o resto van quedar... Eu Xa. acabo pagando de todos. É unha cousa... Eso é moi galego tamén. O de Eu coller- conto vos unha cousa que me pasou cun simpa. Rapidísimo, A ver, a ver. Rapidísimo, rápido. Dale. Vou quedar aquí en evidencia, pero bueno, todos somos humanos, non? De repente. Eu indo a un sitio, lonxe de aquí, moi lonxe de aquí, Vila García, con barro. bueno, eu pasei moito tempo nun restaurante onde había moitísima xente facendo cartos como a terra, vale, decir, sitio como cando ti robas en Inditex. Santa Comba? Non, a xente que si rouba ya quen non nota falta dese diñeiro. Pois era un sitio onde había moito trafiego de xente, moito carto ali metido. Entonces eu, a miña parella, pois dixemos, nos marchamos. Botamos ali muchísimo tempo, consumimos bastante, cenábamos ali e toda a pesca, pero había moito barullo, moita xente, tal, non sei que. Ajá. Venga, va, marchamos. Que pasou? Simpa, non estou acostumada a facer tan movidas, claro, puxeme nerviosa. Salimos de ali, salimos de ali, celebrando, en plan, toma, que ven, que non pagamos isto, non sei que, e de repente digo eu, No. Que te olvidaches. quedou o teléfono cargando. Quedou o teléfono cargando e eu, bueno, venga, Alicia, non te preocupes. Eres te preocupes. actriz. Venga. Non hai fallo ningún. Volve, cóllelo o móvil tranquilamente, saludas, marchas, hasta luego. Fun polo móvil, collín o móvil, salín, volvín a celebralo, en plan, toma, eu saltando pola calle, así, toma, e de repente vexo a miña parella ao fondo de todo facéndome. E eu, no. E de repente collen o ombro así de lado. No. E eu, hola, e dime, mira que vos marchastedes sen pagar. E eu, ai, e non pagaron as nosas amigas que estaban antes ali. No, non pagaron, a verdade é que non pagaron. Sentíme tan mal que deixei 10 euros de propina. Era un sitio moi lonxe de aquí. Sí. Bueno.
Hai moraleja con É esta dicir, que historia. pode ser que a primeira vez que non feches capaz de actuar. E no, pero a débeda comeume. A débeda comeume en vez de 80, 10 máis. foron 90. Un Pero plus. E el plus para el salón. É que, sí, pero eu, sabes... E quedei debendo dignidade, mira que che digo, que sea o peor de todo. Ai, meu Deus. É que, Es que, de verdad. é que sabes que estaba esperando Non por animo a este facer momento. simpas, Así. Estaba esperando por este momento. Ah. Claro, a alarma de que rematou o programa. A canción das débedas. Débedas, vedas, vedas. Débedas. É que para os mequemeques que se engancharon no cuarto programa da tempada, que é o lóxico, agora en cada programa poñerei esta alarma para avisar de que rematou o programa e así non enganchamos. Parece Entre dos aguas de Paco de Lucía. Ole. Un bo peche de programa. Sí, a verdade que sí. Pues nada, con Paco de Lucía, non era? Deixamos... Xubi de Lucía. Pues nada, muchísimas gracias Lidia, Nada. muchísimas gracias Xubi, Martín e a vamos. todas e a todos vos por estar outro programa con nos, así que nada, que se sades moi felices. Non quededes a deber, anda.